porque a mí gústame esta e gústame donde están as vacas ao fondo con Manolo e máis con Manolo, sí. Manola, a ti gusta o corazón? A mí No. sí, muller. Debe de gustar, muller. A mí gusta. Pois leva a ti. Tienes que facer esa voz. A mí gusta. Teño 72 anos e nunca unha foto fixera, así que agora era hora e gustoume moito facer, fixome moita ilusión. Pois a fotografía para min é unha cousa bonita, eu nunca soupe quitar fotos, non sabía manejar unha máquina e además enseñárame como había que facelas para que quedaran máis bonitas. Unha foto para min é unha cousa moi importante, máis porque fixen eu algunha por primeira vez que nunca jamás pensei de facer unha foto, porque teño 80 anos e imagínate que nunca unha cámara collín hasta agora. E quitei unha fotografía ao río onde me bañei de nena e saleume, bueno, bastante curiosa. Ilusionoume moito que a miña edad nunca unha cámara collera nas más, eu así, pois gustaríame poder seguir facendo fotos. Antes había cousas que a mí nem me chamaban a atención siquiera, e agora, sin embargo, coa cámara, pois, gustame facerlles fotos a moitas cousas que vexo que parece que non teñen importancia, e ao fin de contas teñen moita importancia. Antes pensei que non nada, como nunca fixen ninguna, e agora sí que me gusta. É moi bonita, trae moitas cousas, vas mirando, e a veces parece, isto, vas coa cámara e claro que che chaman a atención moitas cousas. E despois os paisajes, como temos que focalos, como temos que miralos. Bueno, moitas cousas aprendimos moitísimas, cousas que non sabíamos. Que me gustou moito ver esa ilusión que tiñan de sacar fotos que ben lle salían, despois que lle saliron moi ben, por certo que lle saliron moi ben, e fixo unha ilusión tremenda, e iso tamén me encantou. Pero agora que empecé, xa estou tan ilusionada en comprar polo menos unha máquina e empezar a facer fotos, porque me encanta e eu paso maravillosamente. Por iso quero recordalo, e para recordalo, pois, teño que facer fotos e quitalas. E se as fago eu, mellor. A experiencia será moito máis bonita. E despois, cada vez que vou por ali, pois, gustame sacar fotos. E se non teño a foto, olvídome, non me acordo dos sitios. Entón, unha forma de recordar onde estuve, o que fixen. A fotografía para min ten moito significado, porque quedache un recuerdo para a vida, para os netos, para os fillos, para que nos queira miraran que eu morra, e demais que os disfruto porque vou paseando por un camiño, por unha orilla dun río, por donde seña, e pois penso que sí, que vou salir adiante e que vou pedir aos reis unha cámara por encima de todo. Había moitas cousas que antes non nos fijábamos delas, porque teño trabajado moitas veces nas fabas e nunca pensei que chamara a atención como nos chamou ver de bajar nas fabas e ver con roupa colgada. E quero seguir facendo fotos, que se me acordo como teño que facer, como xa non me acordo. A fotografía para min foi un descubrimento que eu nunca pensaba que me iba a dar tanta satisfacción e tanta alegría, porque eu nunca unha cámara collín ama e quitei cousas tan bonitas que eu non imaginaba. E a máis bonita que foi que lle fixen ao meu home diante da casa, que para min foi unha alegría tan grande que pensei eu, pero isto fixeno eu, pero me parece imposible que o fixera eu. E quero facer como esta, pero moitas máis, na miña casa, diante da miña casa,
con toda a miña familia, quero facela eu, porque me deu vida, deume alegría, deume satisfacción, deume un placer, deume un bon estar. O meu fillo vai me regalar unha cámara que xa mo dixo que me está tardando que me trae a cámara para quitarlle fotos, porque me encantou todo, e gracias a personas que nos puñeron por este camiño, porque senón nosotros non sabíamos facer, tanto eu como as miñas compañeiras. Encariñámonos dunha forma como se fóramos todos unha familia. E con isto termino. Estou encantada da vida por facelo.